Máis de 40 minutos non vai a durar, non se preocupedes. Bueno, moi bons días a todos de novo, e digo de novo porque é a segunda vez que nos vemos esta semana logo da Xunta de Goberno que celebramos o martes, que veu a sustituir a do 17 de maio, día festivo, como vedes, pois non paramos, que a pesar desos días festivos aquí non hai descanso, e traemos esta Xunta de Goberno onde mobilizamos 1,5 millóns de euros, que, sumados aos 3,6 millóns de euros que mobilizamos na Xunta de Goberno do martes, achegámonos a unha cantidade de 5 millóns de euros. 5 millóns de euros que puxemos a disposición dos concellos e do tecido social da provincia. En concreto, no que se refire hoxe, 150.000 euros en axudas á nosa lingua, 1,2 millóns de euros para investimentos en concellos da provincia, tanto na liña 1 de investimento como na liña 2 de gasto corrente, e 100.000 euros para impulsar o turismo a través do deporte. E isto é unha nova medida que vos comentarei ao final da rolda de prensa. E comezamos por un dos símbolos da nosa cultura, que nos dá unha pegada única no mundo, o galego. Na Xunta de Goberno doxe aprobamos a adxudicación das axudas para a creación, o mantemento e o reforzo dos servizos de normalización lingüística dirixidos aos concellos de menos de 50.000 habitantes. E aquí, cando me estou a referir a concellos, tamén me estou referindo a outras entidades menores. O orzamento que asignamos para isto é de 150.000 euros. Foron o diñeiro que aprobamos. E aquí se deu cobertura a todas as solicitudes que houve. En total, 6. Os que recibirán os recursos son os concellos de A Cañiza, A Estrada, Moaña, Ponteareas, O Porriño e Valga. E cada un deles recibirá 25.000 euros, que é a contía máxima prevista na orden de axudas para estes concellos, onde o que podían solicitar o mantemento e o reforzo do Servizo de Normalización Lingüística sempre que non superara o 80% dos gastos. E como apuntamento, insisto, quero destacar que podían solicitar os concellos de menos de 50.000 habitantes, agrupación de concellos, mancomunidade ou ben entidades locais menores para crear este servicio para o seu mantemento ou reforzo na parte de personal ou incluso tamén incrementar o que era a súa xornada. Así que, xa digo, van os meus parabéns para os concellos de A Cañiza, A Estrada, Moaña, Pontareas, Valga e o Porriño. E quero, xa digo, remarcar o compromiso ca lingua, a miña e a de todos. Máis provincia. Estamos a falar de investimentos en concellos onde os case 3 que aprobábamos o martes e engadimos hoxe 8, 9 achegas para 7 concellos, tanto para a liña 1 de investimentos como para a liña 2 de gasto corrente por valor de 1,2 millóns de euros. Por lo tanto, estamos a falar que nunha semana habilitamos case 4,2 millóns de euros. E falamos de recursos para os concellos de Gondomar, O Grove, Porriño, Vila de Cruces e Vilaboa na liña 1 e para Cambados e o Rosal na liña 2. Como sempre, remitiremos na notas de prensa posteriore todo o detallo, pero voume ceñir as que teñen unha maior contía. Isto nos fai ir ata o Concello de O Grove, na comarca do Salnés, onde aprobamos unha axuda de 241.000 euros para o acondicionamento do pabillón de deportes de Comeniño. É unha actuación onde precisamente onde presentábamos o plan de infraestructuras deportivas para as comarcas do Salnés e Caldas. E ali vamos a falar dun investimento íntegro da Deputación. A Deputación vai a financiar o 100% da reforma do pabillón de Comeniño. O vai a facer cos 241.000 euros do plan máis provincia e logo a achega de 74.000 euros do plan extraordinario de infraestructuras deportivas. Son, en total, 315.000 euros que achega a Deputación para esta importante mellora. E logo, a maiores do Grove, outro tipo de investimento, actuacións que se contemplan con carácter xeral nos concellos que comentei que son beneficiarios, son traballos de pavimentación, de melloras de camiños ou outros espazos públicos, así como tamén gastos correntes para actividades ou mesmo de consumo eléctrico. En definitiva, seguimos comprometidos co reparto de fondos dos concellos, xa temos asignados
dentro do plan máis provincia, o plan de obras e servicios máis ambicioso da Deputación de Pontevedra, temos asignados 27,9 millóns de euros, dun total de 48,2, e onde os beneficiarios son sempre os concellos de menos de 50.000 habitantes. E rematamos agora cunha medida novidosa que pon en marcha este goberno e que combina turismo e deporte. E falamos dunha nova liña de achegas para fomentar a actividade turística baseándonos na dinamización e a promoción de eventos relacionados co deporte para que destinamos 100.000 euros. Trátase dunha liña de axudas que se poden os beneficiarios optar a ela e vai a ser en base a criterios de concurrencia competitiva e para apoiar a celebración de eventos deportivos de interese turístico, relevantes e tamén que teñan unha importante proxección mediática no exterior, que se celebren neste ano, no 2024. E por que esa proxección exterior? Porque, malia que sexan para organizar organización de probas, o obxectivo último pois é, lóxicamente, o fomento do turismo deportivo. É dicir, queremos que con estes eventos contribuir a que se incrementen as pernotacións na nosa provincia e o retorno económico que iso supón que trae a chegada de visitantes para o conxunto da economía da provincia. Un retorno que ten un carácter inmediato, ademais o temos comprobado en base a eventos deportivos que tamén xa tivemos aquí na nosa provincia recentemente, que non é só o que queda coa inmediatez, senón que son prescriptores desta provincia de turismo Rías Baixas. Así que aquí cada entidade se pode beneficiar dun máximo de 9.000 euros e nunca podrá recibir un importe superior ao 25% do custo total do evento que organice. Son incompatibles con outras axudas da Deputación, é dicir, non pode ter solicitada para un mesmo evento na área de deportes, esta de turismo, insisto, son incompatibles e non se poderán destinar para gasto de funcionamento, nin gasto de persoal, nin gastos correntes ou calquer outro obxecto que non sexa o financiamento do evento en cuestión. Eu dicía o venres que somos un goberno de feitos e ás probas me remito. E aquí temos hoxe outra mostra onde nos adquirimos o compromiso, estamos demostrando que queremos convertir a provincia nun escaparate de eventos deportivos, de probas deportivas a nivel mundial, e esta é outra mostra, esta liña de axudas dirixida precisamente a acadar este obxectivo. Eu, pola miña parte, non teño máis que engadir. Non sei se hai algunha pregunta. Nada. Bueno, perdón. Esta mesma semana, a deputada Ana Laura Sí. falaba de, instaba que empregaran os remanentes de tesorería da Deputación para tamén seguir concedendo axudas. Falaba dun remanente de 196 millóns de euros do ano, legislatura anterior, non sei. Bueno, aquí xa o temos falado, nós cando accedemos no goberno fai máis de 10 meses, fixemos un estudo interno de como estaba a situación, o cal demos a coñecer a finais de agosto, onde había unha situación delicada no que é na parte de gasto corrente derivada dos excesos que houbo nos 5 primeiros meses de ano, coincidindo ca celebración na previa da celebración das eleccións municipais do 28 de maio. A partir de aí, nos puxemos a traballar para dar cobertura ás necesidades imperiosas e básicas, xa non só da propia Casa da Deputación. Eu me lembro que nos chegáramos aquí e nos atopáramos, por poñer un exemplo, na cidade de Pontevedra, que o campo de fútbol de Príncipe Felipe non podían adestrar porque non había alumeada. Nós fomos quen de habilitar. E, ao mesmo tempo, sempre nesa perspectiva de dar solución aos concellos, fomos quenes de articular, además con carácter inmediato, 4 millóns de euros para o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas e tamén xa anunciarles nos primeiros 100 días un incremento de máis de 4 millóns de euros para os concellos, o que levou que fose o plan de obras e servicios máis alto da historia da Deputación. Subimos en 100 días,
Fixemos un incremento do que outros non fixeron en 8 anos. En esa tesitura chegamos a un 1 de xaneiro onde aprobamos o orzamento, entrou en vigor en tempo e forma, onde os concellos están sendo protagonistas e onde, baixo uns criterios de racionalidade e eficiencia económica, estamos a traballar, e o que nos está permitindo ter unha boa situación económica. E os recursos, estamos distribuindo, agora temos a liquidación a realizar e vamos a ir destinando para atender cousas que son de interese para todos os veciños e veciñas da provincia. E nesto, a oposición, lóxicamente, algo sempre ten que decir. É curioso que se acorden dos concellos que, cando tuveron a ocasión de destinar máis fondos para os concellos, non foron quenes. Por tanto, os remito a unha cuestión simple de que a oposición algo sempre ten que decir, pero nós nos remitimos aos feitos. Isto, é dicir, é dunha fase, ora hai un pleno, o 31 de maio, e aí xa veredes que hai unha importante cuantía destinada a que vamos a facer unha modificación de crédito onde se incluyen, xa digo, unha importante cuantía de diñeiro para a atención de diversos servizos, onde logo vos adiantaremos, onde vai a ser outro impulso a medidas que vamos a poñer en marcha. Permitídeme que o pleno é o próximo venres, que vos adiantemos cando proceda, máis que nada que as comisións informativas ainda non se celebraron, que van ser agora. Moitas grazas, chegadas ás 25 como reloxos,